Son Mónica González, a concelleira de Acción Social, Cultural e Servizos á Cidadanía do municipio coruñés da Baña. Estamos nunha situación de cogoberno e as áreas das que somos responsables son, a grosso modo, servizos sociais e cultura. No eido dos servizos sociais, a nosa pretensión foi mellorar os servizos que iban adicados á cidadanía, especialmente ás persoas maiores, incrementando as actividades de envellecemento activo. Tamén nos centramos nun colectivo xeralmente esquecido como é a adolescencia, deseñando un grupo de actividades específicas para este colectivo. En canto á poboación máis pequena, afortunadamente, conseguimos que se pasase dun punto de atención á infancia a unha escola infantil, o que supuxo un incremento notable do número de prazas. En canto ao eido de cultura, apostamos por manter e facer máis grande unha festa emblemática, a Festa da Filloa, convertíndoa nun referente xa non só a nivel gastronómico, senón tamén a nivel artesanal e fol. E, como non, apostamos por recuperar vellas tradicións, como poden ser, no noso caso, a Peque Rachada ou a Festa dos Maios.